Bueno, é que claro, para o que vai pasar a continuación temos que... Non, fai falta a mesa, claro. Buah, que ve unha sorpresa brutal para un chaval que ve unha vez a Land Rover de promoción, nos caeu espectacular e nos fai moita ilusión que esteña hoxe aquí outra vez. Vístelo algo antes no sketch, é un actorazo descomunal e hoxe está aquí para pintar a mona en Land Rover, Xoán Forneas! I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Walking down a sunny day. Que tal? Como estás? Así dá gusto, mira. Así dá gusto, mira. Benvido. Moitas grazas. Dixeno antes, para min me fai moita ilusión que volvas aquí. A min tamén. Pasámoslo moi ben a primeira vez que viñeche. Me flipa moito como vestides a xente nova porque non entendo nada. Bueno, pero... Pero pásame con todos. Sí, non entendo. Chavales, chavalas, a xente nova, non entendo. Sí. Bueno, son cousas modernas. Porque non vos gusta levar roupa da vosa talla. Temos que ir cambiando. Canto máis grande, máis nos gusta, depende. O pantalón máis asustadiño, Sí. isto levalo así un poquinho máis frouxo, depende, non sabes? Non, mola todo, mola moito. Benvido, grazas, estás a parte de actualidade porque entre outras moitas cousas, e isto pasará ao final do programa, vainos... Ostras, casi me meta pata ahora mismo, E que sabes que pasa? Que foi? Que hai unha movida que vai pasar agora que vas flipar. Non sei. O que? Pero vai pasar xusto, porque así o pactamos no ensayo, vai pasar xusto en canto nos sentemos os dous. Os dous, Se te sentas tú solo, Pero non. temos que sentar os... O sea, Sí. eu aí ante aquí. Está no ensayo, que tú non estuveche. Bueno, estuveche nunha parte, pero nesta non. Ajá. En canto, a marca é que en canto nos sentemos os dous, vai pasar algo que vai dicir tú, ¡buah! Hostia, termo ahora mismo acojonado, Non Pero sei se quero sentarme, sabedes que pasa, compañeiros? Que entonces non podo meter o vídeo antes, porque se lle meto o vídeo antes, xa pode sospechar. Vale? Voulle meter o vídeo despois. Pero teño outro vídeo, que os saludan, verdad? Estás-me asustando, Podo meter o vídeo que os saludan? Tú estás ahora de actualidade tamén. Bueno, vai Sí. presentar aquí, ahora meteos a cantar, e moi ben, vai presentar aquí o seu primeiro tema, Ferido. Vai presentar aquí no... Gracias, iso é... En directo ca banda, non? En directo, non pode ser. É eso, non? Sí. Está chula, me encanta a tipografía, as letras de Ferido. Gústache. De feito, bueno, ti dalle porque ti tes sorpresas, pero igual teño algunha tamén para ti. A ver. Vale, e digo, estar de actualidade polo tema Ferido, Sí. estar de actualidade por unha serie que eu creo que está arrasando, funcionando moi ben nunha plataforma que se chama, non diga que sei o nome da serie, Respira. Perfecto, sí. Eu non vin, pero dixeronme que era unha serie que estaba moi ben, que é unha serie médica, que compartes aí, bueno, un elenco descomunal, non? Temos a carátula da serie, ou non podemos facer publi, Bien, gústame. As outras cadenas, pero está moi ben porque compartes Sí, con grandísimos actores e actrices, non? Sí, a verdade é que sí. Sí. Este vídeo si yo podo meter, porque hai un actor da serie que che manda un saludo. Vale. Vale, Veña, podo poñerlo? Dalle. Sí, porque joder, ten un elenco brutal esa serie. Sí, é verdade. E hai un dos actores que é cantante tamén, como a ti, que é o grandísimo Pablo Alborán, que creo que che manda un saludo, vamos a ver. A ver. Hola a todos, ¿cómo estáis? Quería aprovechar la oportunidad para poder mandarle este mensaje a Xoán. Querido amigo, felicidades por esta nueva aventura musical. Acabo de aterrizar ahora mismo y me han dicho que estabas en la televisión y quería mandarte todo mi apoyo, un abrazo súper fuerte y decirle al mundo entero que aparte del pedazo de actor que ya saben que eres y ahora músico, eres un gran compañero y ha sido un lujazo poder trabajar contigo. Te mando un abrazo muy fuerte, cuídate mucho y pásalo muy bien. Qué bueno, de cantante a cantante. Grande, Wow. Grande. Un bico, Pablo. Sí. Foi como de cantante a cantante. Sí. É un...
A verdade é que traballamos moi ben xuntos, é un artistazo e... Parece moi bo tipo, non Sí, teño sí. gusto de conocelo, pero parece moi bo tipo, non vi na serie tampouco, non sei como actor, pero... Buenísimo tamén. Vale. Sí. Vamos coa movida entonces xa, o que? Agora é cando... Esta Vai era a ser primeira chulo, sorpresa, agora temos que sentar aquí. Sí, o que vai pasar agora vai ser moi chulo. Moi chulo, moi chulo. Eu sei que Non te vai sei, facer moita ilusión. A ver, medo me dá, Roberto. Eso que cando viñeche aquí, Sí. me vacilache un pouco, porque dixeche, quero mandar un saludo aos meus veciños, de onde era? De onde De estuve? Castro de Rei, de Castro San de Martiño Rei. de Berro, sí. Non, dixeche, mándame unhas palabras aos veciños de Castro de Rei. E colle o tipo e lee o cartel das festas de Castro de Rei. Sí. Sí Así ou non? foi, así foi, así foi. Así foi. Tes boa memoria, tes boa memoria. Estuvo ben aquele, tú. Sí. Estás preparado? Estarei. Eu cando queiras, vale? Non che vou dicir que non me En quedo. canto nos sentemos os dous, pasará o que teña que pasar, vale? Estás listo? Que fago? Poño aquí logo. Veña, vamos. 1, 2, 3. Non pode ser! Ay. Por aquí, viene por aquí. Esto. Ahí está. Claro. Qué bueno, ¿eh? Eva Iglesias, quen é esta xente? Pois son todos os veciños e veciñas de Castro de Castro de Rei que viñeron a apoiar Ahí está. Que sorpresa, é que estou sin palabras porque non contaba con isto para nada. Pero coñeces a todos. Coñezo a todos, claro, son os meus veciños, enganástesme moi ben, porque eu estaba aí no camerino, no outro, eu non vin a ninguén É que aquí. tuveroncho recluído Sí. toda a tarde. Claro, pero eu estaba aí ensayando, non sei que, non me din conta de nada. Que tal, como estamos? Sodes todos de Castro de Rei ou hai xente do Outeiro de Rei tamén? No, somos de Castro de De Rei. Castro de Rei, non? Sí. Vaya chaval este, Home, fenómeno, un veciño fenomenal. Un actorazo, ahora músico, cantante. Creo que o videoclip deste tema, non sei se grabado exactamente en Castro de Rei, pero bueno. Gravamos en Castro de Rei, efectivamente. Temos aquí estas tres mulleres que son protagonistas casi do Ah, sí? videoclip. Efectivamente. Sabes que no vídeo? Sí. Podemos ver algún anaco do vídeo? Porque salen como bruxas ou que? Sí, de meigas, iso é, están vestidas como de meigas. Fixestes de bruxas. Non tuvestes que interpretar moito, entón, ao mellor. Xa se me ve, E foi dura a grabación ou que? Non? E pagouvos ben, deu-vos de alta Sí, como ollo, artista. pasta primeiro, antes de empezar xa había pasta por diante. Logo, a Chelo sabe do que fala, claro. Xelo, tú conócelo desde pequeno, non? Eu? Sí. Porque tú andabas entre Castro de Rei e Lugo. Claro, eu entre semana en Lugo, o colexo, o instituto, e o fin de semana, pois, na aldea. Sí. Efectivamente. Era traste, non? Era como un pequeno da aldea, ben sabes, correndo por os camiños, un pantalonciño Efectivamente. corto, todo mexao. Como que me xa? Espérame. Podería ser, non sabes, a veces pode pasar. Isto que te está pasando a ti me está dando incluso unha pouca de envexa, porque quero decir, pensando ser, lo mismo. claro, ser da aldea como somos, bueno, igual que ti, Sí. e que esteñas aquí, triunfando e que che vai moi ben e todo, e que veñan os da túa aldea. No, estou flipando. Porque se ver. suele decir que non eres profeta na túa terra, pero no teu caso sí. Isto sí, bueno, parece, a verdade é que teño o cariño dos meus veciños e eles teñen o meu, a verdade é que, pois sí, estou feliz de estar aquí, Están coa miña aquí, xente. están aquí por darche o cariño, pero están aquí porque queren ser público de excepción para verte cantar en directo ese ferido. Moitas gracias. O sea que, cando queiras, Veña. vaite aí si podes, que a emoción. Claro, que agora, pues, agora Bueno. con nervios a ver como sale esto. Veña. Vamos a comer mirando para ali. Vamos a mirar para ali. Para. Pero aí se... No.
Ahora que, claro, está Pero ben esa algo que... pensa... No, dama despois. Cando despois? Despois do tema. Ah, bueno, veña, despois do Pero é tema. para mí, o programa. Para os dous. Eu tiño Ah, unha sí? sorpresa para vos tamén. Ostras, por despois do tema, veña. Un aplauso para Xoan Foria. Dá a volta se queredes, Pali. Vaya público tes aquí da tua aldea.